queremos darvos a benvida a todos ao noso Entroido. Esta es a cuarta mostra de Entroido que celebramos no CIP Compostela. ¡Que viva o Entroido! O Entroido é a representación cultural ancestral do noso pobo, a nosa cultura máis profunda e o que nós lle podemos mostrar os de fora. Para Laza e para min o Entroido é todo, a palabra todo, todo o que la conleva.